De apertura. O tema de apertura é unha exposición de debuxo que está tendo lugar ata que remate o mes de xullo, ata o 31 de xullo, no Museo Provincial de Lugo, no que están os máis grandes pintores contemporáneos galegos ali, cunha representación dos seus debuxos. A mellor persoa para falar desta exposición é a comisaria dela e, polo tanto, tamén, neste caso, directora do Museo Provincial de Lugo, Aurelia Balseiro. Boas noites, benvido ao programa. Así de grande esa exposición, Aurelia? Así de interesante, vende a exposición. É máis, é máis. Que ten boa pinta. Realmente o título, como ti ben explica, xa o di todo, non? O debuxo na arte galega contemporánea, ¿no? É unha exposición temporal, colectiva, e está composta por 55 obras en papel de 25 autores galegos contemporáneos consagrados. Rondando a nivel cronolóxico dende o último tercio do século XIX ata mediados do século XX. É unha exposición moi interesante, aparte de pola selección, pola escolma feita en si mesma para, digamos que, reivindicar esta disciplina artística como é o dibuixo, tamén facer un percorrido pola historia da arte galega contemporánea. Hai representantes de distintos movimentos, ¿no? De distintos estilos, ¿no? Hai dibuixantes per se, aí está Castelao, ¿no? Pero hai pintores aos que se descoñece pouco o dibuxo, ¿no? Sí, hai moitísimos pintores que tamén están representados na exposición permanente do Museo Provincial de Lugo, pero aquí coa parte de dibuxo. É unha tamén das características desta exposición temporal que dialoga e contextualiza tamén cos fondos, coa colección de arte galega contemporánea que temos permanentemente no Museo Provincial de Lugo. Porque estamos a falar de que son debuxos que non pertencen á colección do propio museo, pero que sí dialogan porque eses artistas teñen obra no museo, ¿no? Efectivamente, tanto eles propiamente, algúns deles propiamente, como senón compañeiros de xeración ou de momentos artísticos similares, etcétera, etcétera. Entonces, abranguemos un marco cronolóxico, como che decía antes, pero logo tamén abrangue, digamos que unha serie de movimentos artísticos desde o romanticismo do século XIX ata o neoexpresionismo de mediados de século. A preponderancia é a figuración, quero dicir, hai moi pouca obra abstracta, concretamente temos dúas concretamente de Maruja Mayo, de Eugenio Granel, algunha moi concreta de Laxeiro, pero casi todo é figuración. E temos artistas da talla do século XIX de Villamil, Avendaño, Abelenda, e logo representantes máis importantes das vanguardas galegas, Colmeiro, Seoane, Laxeiro, etc. E logo tamén, digamos que os máis modernos representados serían Quesada e Sucasas. Por lo tanto, podemos falar de que ao mesmo tempo hai varios leitmotivs dentro desta escolma, ¿no? A parte da cronolóxica de que vemos unha evolución do debuxo contemporáneo, eses diferentes estilos e esas diferentes temas de cada un deles, ¿no? Ou de cada movimento. É un dos atractivos desta exposición. Esta exposición temporal de obra de pequeno formato pódese ver desde múltiples lecturas. Desde a lectura das técnicas artísticas, porque se ve que todo obra en papel, toda é dibuxo, pero con distintos instrumentos e medios, non hai distintas técnicas de dibuxo, por lo tanto, ¿no? Distintas técnicas artísticas no dibuxo, por distintos instrumentos, distintos medios, lápiz de cores, acuarelas, grafitos, etcétera, etcétera. Logo pódese ver tamén como unha evolución histórica ou artística, non? Dentro da, como decíamos, da historia da arte galega contemporánea, evolucionando entre século, entre finales do século XIX e a primeira mitade do século XX. Pódese ver tamén por autores, vendo efectivamente cada un dos autores por separado. Pódese ver tamén por xéneros, porque preponderan tres xéneros fundamentales: escenas costumistas, o paisaxe e o retrato, é o máis abundante. En xeral, eu penso que pode atraer a moito público de con distintos gustos por todas esas cuestións, por estas múltiples lecturas, por os distintos autores, por as distintas obras, etc. Bueno, estamos falando dos máis grandes artistas galegos, pero quero insistir no tema de que esa outra visión é a do debuxo, ¿no? Porque pensamos en Laxeiro, pensamos en Lugrís, pensamos en tantos outros e estamos pensando en óleos, en outro tipo de técnicas, en cadros, ¿no? Sin embargo,
Por qué? Que eran? Formaban parte de proxectos que logo ian ser outra cousa dentro das súas obras? Que explicación se lle dá pois, a este tipo de traballo? Precisamente do que se trata é reivindicar esta disciplina artística tamén, é un dos obxectivos tamén, justamente, un dos obxectivos implícitos, porque o debuxo, bueno, realmente foi considerado como disciplina autónoma pois, nos últimos séculos, non? Sempre se tiña recoñecido como un medio, máis que como un fin, non como unha obra autónoma en sí mesma. Entón, do que se trata perfectamente é enseñar ou amosar, efectivamente, de que moitos destes grandes artistas eran uns grandes dibuixantes. E, claro, ao mellor non temos conciencia de que moito artista contemporáneo ten unha gran produción dibuixística. Non solamente estamos a falar da arte galega contemporánea con todos estes exemplos, sino tamén que podemos falar de Picasso, de Pollock, en fin, de moitos outros, de Matisse, de Cézanne, de moitos outros autores contemporáneos que teñen unha produción dibuixística moi importante como obra autónoma, como produción propia, como unha disciplina artística, como é un medio de expresión, que é o dibuixo. Ben, sei que ademais do atractivo da propia visita para ver estas obras dentro do museo, organizades actividades que explican precisamente o que se pode ver ali, non? Precisamente as técnicas, non sei se está pensado máis para nenos ou para pequenos grupos, non sei como eso, non? Pero son como actividades paralelas nas que explicades que é o que se pode ver, como traballaban os artistas, que técnicas empregaban, cales eran os materiais, etc. Sí, efectivamente, a liña de traballo do Museo Provincial de Lugo, dependente da Diputación Provincial de Lugo, a liña de traballo é sempre complementar todas as exposicións temporales cunha programación cultural paralela. No caso desta exposición temporal sobre o dibuixo na arte galega contemporánea, o que temos é, paralelamente, mentras este esta exposición no refectorio do Museo Provincial de Lugo ata o 31 de xullo, temos unha programación que está basada para todos os públicos, está pensada para todos os públicos. Para nenos temos obradoiros, vamos a ter obradoiros durante o mes de xullo, e logo temos tamén unha serie de cuestións moi concretas. Por exemplo, unha visita técnica guiada que farei eu o 4 de xullo con respecto á exposición, explicando a exposición. E logo temos tamén outra actividade, unha charla divulgativo práctica orientada a todos aqueles interesados polo dibuixo, estudiantes ou xente con inclinación por esta disciplina artística, que vai a dar tamén Lucila Yáñez no mes de xuño, e que vai a falar das técnicas artísticas, das distintas técnicas artísticas. Todo isto ao mesmo tempo ven tamén dentro dunha programación xeral na que logo tamén o propio visitante, motu propio, pode interrelacionar estos fondos da colección temporal coa colección permanente, como xa decíamos antes. Porque estes artistas están na colección permanente e pódese ver a obra destes artistas dentro da colección permanente ao mesmo tempo, non? Efectivamente. Aí está esa interrelación. Sí, dentro da colección de Belas Artes do Museo Provincial de Lugo, que ten outras máis, como a arqueoloxía, a historia, etnografía e artes decorativas, que a arqueoloxía parece a máis coñecida, non? Tamén. Pero efectivamente Belas Artes está moi representado dentro da superficie expositiva, e temos unha sección de pintura e escultura, e logo, dentro do ano 2009, temos tamén unha sección de debuxo e gravado galego. Entón, todos estes autores, casi todos eles, os que están na exposición temporal, están representados ben en dibuxo, ben en gravado ou ben en pintura e escultura dentro da colección permanente. Co cual, establece ese diálogo, esa contextualización, si se quere, mutua, non? Entre a exposición permanente e a temporal, para que se poida chegar máis aló do que vai haber a exposición permanente e máis aló do que vai haber o visitante da exposición temporal. Pode profundizar máis e ter máis información coas follas de sala, en fin, con toda a información proporcionada a nivel xeral nos temas de divulgación e difusión do Museo Provincial de Lugo. Bueno, dentro do museo sabemos que estás facendo moitas cousas moi interesantes. É un museo, aínda que todos temos na cabeza que o Museo Provincial é fundamentalmente arqueolóxico, que non é certo, que ten moitas outras cousas. Esta exposición temporal ten data de caducidade porque é unha mostra apoiada en cesións particulares, de coleccións particulares, non? Efectivamente. É además unha oportunidade única, unha colección única que non está
Que non vai en xira, digamos, non? E que logo tamén forma parte dun proxecto máis amplio que comprenderá tamén próximamente, esperemos que a finales deste ano ou principios do que ven, comprenderá tamén o grabado. Entón, bueno, así tocamos un pouquiño as artes gráficas e teremos dentro dunha escolma tamén de autores galegos contemporáneos consagrados, pero no grabado. E cal é a resposta do público? Porque isto empezou o 23 de maio, me parece, non? Xa estamos a mediados de xuño, estará ata finais de xullo, pero como está respondendo o público? Realmente é atractivo, non? Supoño que unha colección tan importante dos mellores ten que ser atractiva, non? Sí, sí que o é. A verdade que no Museo Provincial de Lugo non podemos queixarnos do nivel de visitantes a todos os niveis. Realmente é son uns índices, unhas estadísticas moi positivas, pero é ben certo que o Museo Provincial de Lugo ten moitísimos máis atractivos, como tú ben decías, ao ser un museo provincial, non así un poquinho de orixe decimonónica, aínda que foi constituído no ano 1932, pois ten moitísimas máis cousas que ver. Pero outra dos incentivos da exposición de debuxo galego contemporáneo é a situación. Está no receptorio do museo, antigo convento de San Francisco. O sea, que no centro de... Que é un lugar moi especial. Na entrada do museo. E fantástico, non? Sí. Aurelia, parabéns, pasaremos por ali. Moitísimas grazas por acompañarnos esta noite no Eirado. Gracias a vos e quedades convidados. Foi un placer.